Coas raíces nas mans que sementaron, cos sucos fondos das engurras moldeadas no fogar, traémosche un ano máis, santo patrón, a cerna do moito traballo feito e do esforzo que aínda resta por facer. Esforzo noso como seres insomnes que baixo mantos de terra persisten en excavar os túneles da memoria coa lembranza sempre agarimosa de quen nos arrolou e dou mimos apreixados no colo materno. Agora que seguimos a ser camiño de novas ilusións, sedimentamos o tempo para converter o fin da terra nun novo inicio, porque nun intre todo pode acontecer. Patrón San Xoán, a nosa viaxe a Ítaca é a odisea na que contamos ca túa axuda e comprensión. Sabemos tamén que no reto capaz de definilo como o ilusionante Carballo, seguimos a mallar no noso amor por este pobo, para que sigan a brotar novas dalias e roseiras nunha transformación que desexamos non remate nunca. Nas beiras do Anllóns medra o río que quere regar as fontes todas e que busca protexernos e darnos vida como as augas do Xordán. E os ríos, tamén agora, desexan axeitarse para tempos de fartura, que anegan vales e terras e provocan preocupacións. E nós queremos que non se esgoten, pero sigan mansos e procuran a felicidade de quen vive ao seu carón. Nestes prados do río da nosa aldea, húmidos e pesados, pisados demasiadas veces, faise nestes tempos un río novo, para novas e esperanzadoras lembranzas do que foi e do que vai ser. Todos camiñamos na mesma terra e respiramos o mesmo ar. Todos compartimos o mesmo desexo de vivir con dignidade a pé de quen queremos. E por eso pedimos máis unha vez nesta humilde ofrenda que acollas a toda a nosa xente e a quen vén de fora e comprendas que todos precisamos a túa cuncha protectora. Acolle un a un, ti que eres o Bautista, os nosos traballadores e empregados, as xentes do comercio e máis da industria, e de todos os oficios e todos os saberes, en todos os lugares e todas as estradas, porque somos xente comprometida e traballadora, alegre e solidaria, que construye e se indigna cas inxusticias e cas guerras cruentas contra nenos e nenas, para que sempre nos sintamos orgullosos desta terra xenerosa. Grazas polo que levamos feito e perdóanos cando non deamos atinado nas decisións, porque día a día queremos construír en paz e con xusticia un futuro de dignidade, o que pedimos e agradecemos outro ano máis.